estamos aquí para seguir poniendo una rúa a problemática de bombeiros, la situación en la que estamos, después de la sentencia que nos da razón en contra do decreto municipal que nos está a obligar a hacer una ingente cantidad de horas extras para cubrir unos mínimos que ni siquiera cubrimos con ese decreto municipal. Estamos ao límite xa, o día 21, o lunes, acábase o prazo de recurso para esa sentenza, e queremos saber que quere facer o Concello con nós, que quere facer co Servicio de Bombeiros, que servicio quere lle dar a cidadanía a partir do día 1, xa que todos sabemos, nós e eles, que o servicio baixo mínimos non se pode realizar, calquer problema que teñamos na cidade non o podemos cubrir, vai estar en riba da nosa seguridade persoal, en riba da seguridade dos cidadanes de Vigo, e queremos dunha vez por todas que se reúna cos únicos que podemos darlle a solución a isto, que somos os traballadores do Parque de Bombeiros. Entón, un pouco, chamar de novo a concelleira, a que se reúna con nós dunha vez por todas, que entre todos poñamos unha solución, que fagamos un parque de futuro, os próximos 30 anos, e que nos deixemos de traballar nestas condicións, sin comunicación, sin ningún tipo de diálogo, de unha maneira mentindo a cidadanía nas condicións da que está o parque, da seguridade que lle estamos dando, que nós, os propios traballadores, sabemos que non podemos facer. Está ponendo en riba de nosas costas unha responsabilidade que nós non podemos levar a cabo.